A Deputación da Coruña pechou o prazo das súas convocatorias de axudas en política social por exercicio 2026, cun balance que supera as 330 solicitudes presentadas por entidades sociais e concellos de toda a provincia. O orzamento global para o ano 2026 ascende a 13,4 millóns de euros. Este diñeiro será destinado a apoiar a atención a persoas maiores, servizos sociais comunitarios e cuidados e tamén a mellora das infraestruturas e recursos materiais das entidades sociais. As entidades sociais concentraron a súa atención nas liñas de apoio ao funcionamento e mellora das infraestruturas, con un orzamento de 3,7 millóns de euros. Destacan as axudas para a mellora dos centros de servizos sociais, que experimentaron un notable incremento nas solicitudes. Os concellos, por outro lado, recibirán o maior volume de recursos, con 9,1 millóns de euros destinados ao mantemento e reforzo dos servizos sociais comunitarios. Este financiamento inclúe, entre outras cousas, a contratación de máis de 180 profesionais e a atención diaria a miles de persoas nas súas casas. Estas axudas, que tamén inclúen subvencións para programas de envellecemento activo e para a adquisición de vehículos destinados aos servizos sociais, son fundamentais para mellorar a calidade de vida das persoas máis vulnerables na provincia. Con todo, a Deputación da Coruña demostra que o traballo en equipo é esencial para mellorar a vida das persoas máis vulnerables da nosa comunidade.